Boas tardes. Un ano máis estamos aquí para falar das letras galegas. Sempre celebramos este día, sempre o luns anterior ás letras temos unha conferencia e este ano facemos o mesmo, non? Xustamente nos corresponde hoxe. Pois ben, este ano as letras galegas dedícanse a Francisco Fernández del Riego, unha persona moi próxima ao noso tempo, que morre no ano 2010, con 97 anos de idade, polo tanto, casi un século ao servizo de Galicia, facendo divulgación máis que creación, non? Coñecémolo máis como divulgador que como creador. Pódese dicir que é un dos que traballaron xustamente para que os outros crearan, construindo as estruturas que permitirían que se publicaran, que os demais publicaran libros, e abrindolles canles tanto en xornais como en revistas, dando fe do que eles escribían en diferentes medios, e realizando un traballo impresionante tamén como bibliotecario e arquiveiro, non? Un traballo de editor. Estando aquí, xustamente aquí, debemos lembrar que aprendeu o oficio da man de Ángel Casal, que aí ao lado tiña a editorial Nós, non? E aí estiveron tanto el como Seoane aprendendo o oficio de editor, por decirlo de alguna maneira, dun xeito informal, pero sí, cando empezaron a editar, confesaban que lle debían moito a Ángel Casal. Non quero adiantarme ao que nos vai explicar Enrique Quique Monteagudo, pero eu quería deixar simplemente un par de pinceladas, non? De como chega a min del Riego así en primeira persona, non? É dicir, como chega a min fora de ler, de ver os seus libros, de escoitar noticias e tal, a través de dúas personas, non? E dúas personas moi distintas. Eu lembro que Malos Cabrera, xustamente, unha muller que se caracterízase un pouco como el en traballar na sombra, non? En ser desas persoas que fan moita labor, moita construción de país, de identidade, de cultura, pero que non saen á luz, que non se queren mostrar e que casi é a súa característica, non? E Malos xustamente me falaba, cando me falou de Fernández del Riego, falaba sempre con unha admiración tremenda e con moitísimo cariño, non? Sempre como ese home que era como o guardián do tesouro, non? O bibliotecario da Penzol, o arquiveiro maior de Galicia, non? A mí pareceme tremendo eso, non? Esa faceta súa de home que traballa aí, que vai organizando, inventariando, recollendo. E, por outro lado, outra persona que non ten nada que ver con... Bueno, que non ten nada que ver, é un decir, que non ten nada que ver, non? Pero que está igual noutro campo, non? Pero Paco Fernández Rei, o académico, tamén sempre lle escoitei falar de Fernández del Riego con moitísima admiración, non? Como o home que cambiara a Academia Galega, que a puxera a andar, que creara xustamente este día no que hoxe o celebramos a él, o Día das Letras Galegas, e no que fixo tantas cousas interesantes dende os estatutos ata o feito de que a presidencia non duraba ata a morte, senón que se escollía de vez en cando. É dicir, cousas que son realmente moi interesantes e que falan un pouco do punto de vista democrático. Pois ben, para celebrar a Fernández del Riego temos a Enrique Monteagudo. E hai un mes, xustamente, estábamos agradecendo a conferencia sobre Neira Vilas que nos impartiu Loli Vilavedra. E hoxe damos a benvida ao seu home e agradecemos a súa participación neste luns do Ateneo. A verdade é que hai que confesar que é unha familia xenerosa, que sempre está aí para cando os chamamos, aparecen e aquí nos veñen colaborando unha vez e outra vez. Pois de Enrique xa sabedes todos moitas cousas, pero podemos decir que é profesor titular catedrático de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago, investigador adscrito ao Instituto da Lingua Galega, un sociolingüista moi recoñecido. Hai uns meses presentou xustamente neste Ateneo a obra O idioma galego baixo o franquismo da resistencia á normalización. Foi secretario da Real Academia Galega e actualmente é subsecretario. Tamén o seu traballo dentro do Consello da Cultura Galega é moi recoñecido. É un home que aí dentro estivo como secretario e coordinador da sección de Lingua Galega
lingua galega, director do Arquivo de Planificación e Normalización Lingüística, é dicir que traballa arreo, por eso lle agradecemos moito máis que neste momento este aquí con nós. É membro do Consello Editorial de Grial, da revista que tamén creou Fernández del Riego, igual que creou que estuvo na creación de Galaxia, non? Tamén, ademais, é membro do Consello de Redacción de moitas outras revistas científicas, tanto a nivel galego como máis alá, como os estudos de lingüística galega ou o boletín da Real Academia Galega e de outras publicacións de fora de Galicia. A súa tese de doutoramento chamase, ou titúlase, o libro que se publicou despois de presentar a tese, Ideas e debates sobre a lingua, Alfonso Rodríguez Castelao e a tradición galeguista. É dicir que, aparte de sociolingüista, traballa sobre Castelao, poetas medievais, Casares, etc. Conta con premios en ensaio, o premio da UNED, o Antón Losada Diegue, de investigación, o da Crítica de Galicia, tamén nesta modalidade. E neste momento está aquí, aparte de porque se nos presta, porque xustamente coordinou esta publicación da Universidade de Santiago. A ver, que digo o título, Francisco Fernández del Riego ao meu xeito rebelde, é dicir, que nos imos a ir á universidade, aos tempos de universidade, a primeira xuventude. Enrique, moitísimas gracias por estar aquí, nada, benvido unha vez máis, vale? Bueno, pois moi boas tardes. Eu, por dialogar un pouco con esta presentación tan xenerosa que fixo Pilar, pois direi que cando ela me pediu que viñese a falar de Del Riego, dixo-me, lamentablemente non podemos pagar nada. Dixo, ai, que novidade, non sabía eu que agora últimamente non se pagaban os actos culturais. En fin, é unha pena, porque antes pagábase moito. Estamos moi acostumados a facer isto, eu fago con moitísimo gusto porque se trata de Del Riego, porque se trata do Ateneo de Santiago e, por tanto, eu son o que agradece que me traíades aquí. E tamén, por dialogar contigo, eu atopeime con Del Riego en dous momentos dos que acaba de citar Pilar. Atopeime intelectualmente. A miña tese de doutoramento, que trata de debates sobre a lingua no período entre 1916 e 36, e aí atopei a Del Riego universitario e a súa campaña a favor da galeguización da universidade, agora vos falarei desto, e naturalmente no meu libro sobre o idioma galego baixo franquismo, atopei marregueiro a Fernández del Riego en todas as páxinas, case do libro, porque el foi un dos eixos máis fortes da resistencia, do que eu chamo a resistencia galeguista contra a ditadura. E logo, digamos que o meu prazer é especial, se queredes, porque eu tive un certo trato con don Paco desde que eu era moi mozo, aínda, nos seus tempos de director de Grial, que cargo no que agora o sustituín, porque agora son o director de Grial. Non son só membro. Fui un membro do Consello de Redacción da revista, pero desde 2020 son o director. Entón, eu vos... En principio, ler o texto que teño, máis que nada, para ver se consigo controlar o tempo e non irme moi alá. E non se nos fai moi aburrida a lectura comparado cunha exposición máis oral. Francisco Fernández del Riego tivo unha vida moi longa, como sabedes, de 97 anos, que na súa extensión coincidiu prácticamente co século XX, de 1913 a 2010. Se houvese caracterizar en poucas palabras a súa executoria vital, diríase, ou polo menos eu diría, que foi unha executoria extraordinariamente productiva e marcada por unha fidelidade estrita aos ideais galeguistas que abrazou na súa mocidade. Foi un activista incansable da nación e da cultura galega. E isto ten un mérito especial se se ten en conta que a súa biografía, igual que a de todos os individuos da súa xeración, está marcada a lume e ferro pola Guerra Civil e pola ditadura franquista. Durante 40 anos, máis ou menos, desde os seus 23 ata os seus 60 e tantos,
don Paco converteu a súa vida e a súa obra nun testemunho de integridade cívica, de compromiso con Galicia e de resistencia activa contra o totalitarismo. No tocante á súa contribución á cultura galega, para avaliala axeitadamente é imprescindible ter en conta a súa actividade como xestor e como dinamizador cultural, como sinalou agora Pilar. Pois esta actividade é tanto ou máis significativa que a súa produción escrita. Ademais, dentro da súa produción escrita, o ensaísmo, o articulismo de prensa e a prosa didáctica e divulgativa ten máis espazo e moita maior importancia que a creación literaria en sentido estrito. Del Riego foi, sobre todo, un impulsor, un realizador, un tecedor e un mantedor de redes, un intelectual que se propuxo alimentar, manter viva e difundir unha idea de Galicia, da súa identidade e da súa cultura que xermolara no rexurdimento e que tomara corpo nos tempos das Irmandades da Fala, do Seminario de Estudos Galegos e do Partido Galeguista. Con outros colegas da súa xeración que sobreviviron á catástrofe do 36, propúxose a tarefa histórica de manter acceso o lume daquela idea contra o vendaval do franquismo e contra a arrollada da desmemoria. Non imos ter hoxe tempo a lecer para percorrer as liñas miúdas da súa singradura vital e da súa obra, de maneira que vou ter que concentrar para ofrecer un esquema xeral desta vida, desta obra, e deducir dela unha posible interpretación. Veredes que vou deixar fora moitísimas cousas, moitísimos títulos. Non significa que non os considere importante, significa que o que considero máis importante ou máis significativo é justamente do que vou falar. Como acabo de preparar unha publicación sobre este tema, que esta precisamente é o que titulei O meu xeito rebelde, voume deter un poquinho máis na súa etapa universitaria, que, segundo tentarei de argumentar, constitúe unha fase crucial na decantación tanto da súa ideoloxía como da súa personalidade. A súa rebeldía xuvenil, que está aí no título, esa frase é dele, o meu xeito rebelde, a súa rebeldía xuvenil aliada á firmeza das súas conviccións, forxadas ambas durante os seus anos universitarios e conservadas ao longo das décadas da súa vida adulta, constituíu o fundamento máis sólido da súa capacidade de resistencia e o mellor combustible do seu activismo incansable. Para facernos unha idea xeral deste percorrido que imos facer pola vida de obra del Riego, diríamos que eu penso que se pode, polo menos para ter un esquema, dividir como en 3 períodos. Un primeiro período de formación que iría ata o ano 1936, sobre todo nos anos propiamente da República, do 31 ao 36, seguida dunha fase escura de supervivencia, que iría do ano 36 ao ano 45. Fixadevos que vai desde os seus chega, mellor dito, ata os seus 23 anos a formación e ata os 32 esa fase escura de supervivencia. Un segundo período de plenitude, con unha primeira fase máis ben de resistencia, de 1945 a 75, e outra fase máis ben de transición, poderíamos decir, entre o 75 e o 88. Vai desde os seus 32 ata os 75 anos. E logo unha fase de memoria, de divulgación, que vai desde o ano 88 ao 2010. Fixadevos, desde os 75 ata os 97 anos da súa vida. Vou falar entón un poquinho dos tempos universitarios. Del Riego formouse política e culturalmente na Segunda República, onde se definiron as liñas mestras do seu ideario, que se poden resumir, ao meu entender, en poucas palabras: democracia republicana, galeguismo progresista e nacionalismo cívico. A súa formación política e intelectual nos anos de entusiasmo da República tería unha dura continuación na guerra e na inmediata posguerra, cando se ve obrigado a forxarse como un supervivente. E isto é un prólogo e preparación para as ferreñas décadas de resistencia que virían despois. Os anos da Segunda República coinciden prácticamente para Del Riego co seu paso pola Universidade de Santiago, onde fixo carreira de 1931 a 1936. En 1935 rematou os estudos de Dereito que iniciara en Madrid no curso 30-31. El viviu en Madrid a proclamación da República en abril do 31, pero xa se veu inmediatamente despois para Santiago. A rematar a carreira en 1935,
comezou a exercer como profesor axudante de Xoán López Durá na Cátedra de Dereito Administrativo na propia Universidade de Santiago. Pero un exercicio que durou moi pouco porque foi moi pouco máis tarde, depurado por orde das autoridades golpistas, do mesmo xeito que aconteceu cunha manchea de profesores, entre os cales os máis novos e moitos dos máis valiosos da nosa universidade. Incluso o propio López Durá. Neste curto pero intensísimo período que vai do 31 ao 36, o noso autor destacou en tres facetas que son, en realidade, íntimamente vencelladas entre sí: dirixente estudantil, activista cultural e militante galeguista. Na universidade foi o líder estudantil máis destacado dun movemento universitario moi activo, organizado na Federación Universitaria Escolar, FUE, desde os anos finais da ditadura de Primo de Rivera. Compre lembrar que os tres líderes estudantís máis desalentados da USC naquel tempo, presidentes sucesivamente da FUE, foron Domingo García Sabel, nos últimos anos da ditadura, Carballo Calero, na transición á República, e Fernández del Riego, nos primeiros anos da República. Despois vou evocar dun xeito moi breve o seu épico discurso de inauguración do curso 1934-1935, que xa foi celebrado pola nosa universidade no centenario do nacemento do autor, no ano 2013, cando neste ano a Universidade de Santiago, por iniciativa do seu daquela reitor, Juan Casares, publicou o volume Sementar os Ares Novos, este que teño aquí, que foi editado ao cuidado de quen lles está a falar e onde se reproducía este discurso inaugural de Del Riego no ano 34-35, precedido dun estudo introductorio. Por outra banda, nada máis chegar a Compostela, Del Riego incorporouse ao Seminario de Estudos Galegos, daquela no seu momento de apoxeo. E o tempo desenvolveu unha intensa actividade cultural, organizando conferencias, cursos e exposicións artísticas e promovendo publicacións como a propia revista Universitarios. Ao mesmo tempo, comezou a exercitarse como articulista, colaborando na prensa diaria, nomeadamente co xornal vigués El Pueblo Gallego, que era naquel momento o diario máis importante de Galicia pola súa difusión e pola súa influencia, ao que enviou crónicas da vida universitaria e tamén en diversas revistas, nomeadamente en revistas de orientación galeguista e de esquerda, como Alento, como o Boletín Alento, ou a revista SER, da que foi, de alguma maneira, tamén director, con Suárez Picayo. Os artigos publicados neses anos alrededor da universidade están tamén reproducidos neste volume que preparamos para a USC, recompilados e analizados por Ramón Nicolás. Pola súa banda, probablemente xa o saben, Xusto Beramendi acaba de publicar en Galaxia unha ampla recollida da súa produción publicística naquel tempo baixo o título Loitando pola Galicia que non foi, onde recolle, aquí están os artigos que tratan da universidade e dos problemas universitarios, que son máis dunha dúcia, e de Beramendi reuniu en xeral as súas colaboracións nos distintos medios de prensa daqueles tempos republicanos. Del Riego incluso chegou a dirixir temporalmente o voceiro do Partido Galeguista, a nosa terra. O seu primeiro mestre, como dixo tamén Pilar, recordou agora, en tarefas de produción de libros e tamén en abnegados sacrificios polo país, foi Ángel Casal, que, xa que acudiu naqueles seus anos estudantís, asiduamente o local de editorial e imprenta Nós para axudar voluntariamente no que fixese falta e tamén para partillar animadas conversas do faladoiro que ali se xuntaba e que está magníficamente representado nun coñecido debuxo de Masede. A súa actividade estritamente política plasmouse na súa militancia galeguista desde a súa mesma chegada a Compostela no outono de 1931 e na súa inmediata incorporación ao Partido Galeguista, en cuxa fundación participou en decembro do mesmo ano. Foi un dos dirixentes novos, máis brillantes e dinâmicos do partido, participando nos seus mítins, campañas e iniciativas, nomeadamente durante todo o proceso autonomista, desde o proceso de elaboración do Estatuto no ano 32 ata a mesma campaña do referéndum do Estatuto no ano 36, ao pé das figuras máis sobranceiras do partido, Vicente Risco, Castelao, Otero Pedrallo ou Paz Andrade. Ademais, foi fundador e dirixente da agrupación nacionalista xuvenil Ultrella,
creada por Álvaro de las Casas e despois, posteriormente, foi impulsor e primeiro presidente das Mocedades Galeguistas, unha entidade relacionada co propio Partido Galeguista, onde coincidiu con Ramón Piñeiro, Xaime Illa e Celso Emilio Ferreiro, entre outros. Todas estas actividades lle deron a oportunidade de coñecer e de colaborar, en algúns casos mesmo de intimar, con boa parte das persoas que formarían a súa paisaxe humana e da que se rodaría e coa que traballaría despois do trebón catastrófico da guerra. O mestre Otero Pedrallo, que sería o presidente de Galaxia e, de alguma maneira, o referente maior do galeguismo da resistencia interior, con quen estivo unido por unha fonda amizade e íntima amizade. Valentín Paz Andrade, que o axudaría a sobrevivir cando se tivo que trasladar a Vigo nos anos de miseria e fame da posguerra. Ricardo Carballo Calero, Xaime Isla e Ramón Piñeiro, con quen armaría a nave de Galaxia para poder poñer a navegar o galeguismo durante os anos 40. Tamén o seu entrañable amigo Álvaro Cunqueiro, a quen recuperaría para as nosas letras na década dos 50, ou Luís Seoane, que sería o seu confidente epistolar e referente máis importante no exilio americano. O foco central do activismo ou da actividade, se queredes, do noso autor en relación coa universidade foi a súa galeguización, entendida tanto no sentido da orientación dos seus estudos como da formación dos seus estudantes, e especificamente da acollida que, segundo el, tiña que ter o idioma galego na súa docencia, nas súas publicacións, nas súas actividades en xeral. E voume deter un pouquiño neste punto. A Universidade de Santiago viviu nos anos finais da ditadura de Primo de Rivera e nos primeiros da Segunda República un período moi convulso, síntoma dunha profunda transformación. De ser un centro de reproducción de elites profesionais que replicaban a estrita división de clases dunha sociedade oligárquica a tornarse nun motor de produción e diseminación de novos coñecementos nunha sociedade democrática e aberta. Castelao, que foi estudante universitario nos inicios do século, definira a Universidade de Santiago como ama de cría do caciquismo e lembraba con tristura o ambiente troiano que imperaba entre o estudantado universitario, pándigo, entregado á xolga e espido de inquedanzas intelectuais e de compromisos sociais, como se debuxa na famosa novela A Casa da Troia. O movemento universitario dos primeiros anos 30 respondía a un novo perfil de estudantes inconformistas, movilizados política e socialmente, preocupados polo progreso e o benestar e a xustiza social e convencidos de que a mellora da súa formación revertiría nun mellor servizo á sociedade e que esta mellora na súa formación requiría, entre outras cousas, a reforma da propia universidade e a súa implicación na comunidade a que debía servir, as súas necesidades e os seus problemas. Era aquel un estudantado reivindicativo e participativo, idealista e inquedo. A problemática da galeguización da universidade, completamente novidosa desde o punto de vista histórico, nunca se falara disto, ata este momento, débese entender neste contexto. Hoxe, volvendo a vista atrás, sorprende a importancia que esta reivindicación atinxiu naqueles anos, o que fai aínda máis oportuno o rescate da súa memoria, sobre todo cando estamos tratando de Del Rieu, que foi un dos grandes ideadores e promotores desta idea da galeguización da universidade. Xa no primeiro trimestre do curso 1931-32, nos primeiros momentos da República, cando se acababa de incorporar Del Riego á propia universidade, a Asociación Profesional de Estudantes de Dereito, na que ele estaba, ele era estudante de Dereito, e presidía esta Asociación Profesional de Estudantes de Dereito, elaborou unhas orientacións que constituían un esbozo de programa de galeguización da universidade, que hoxe parecería tímido, pero que supuña todo un avance naqueles tempos. Esas orientacións, das que falarei agora, serían asumidas polo conxunto da FUE, da Federación Universitaria Escolar, a comezos do curso seguinte, 32-33. Neste mesmo curso, por altura do segundo semestre do 32, a FUE presentou unha emenda ao anteproxecto de Estatuto de Autonomía en relación co galego no ensino,
Pois no artigo 15 do proxecto do Estatuto soamente se especificaba que no ensino primario era obrigatorio o estudo do galego e do castelán e que no secundario e nas escolas normais se crearían materias de lingua, xeografía e historia de Galicia. Na emenda que presentou a FUE reclamábase que se estenderan estas previsións tamén á universidade e a todos os centros de Galicia. O programa de galeguización que aprobou esta institución, ou esta asociación, en 1932, distinguía tres grupos de materia. Primeiro, estaría constituído polas que, polo seu carácter de generalidade, non eran susceptibles de galeguización, como matemáticas ou físicas, estou dicindo o que eles pensaban. O segundo eran disciplinas que presentaban aspectos peculiares galegos, como economía, historia do dereito e as ciencias naturais. E o terceiro, materias centradas no estudo de temas galegos, como a xeografía, a historia, lingua, literatura, a arte ou a agricultura. O que reclamaban eles, en primeiro lugar, é que se creasen cátedras destas materias últimas que non existían, xeografía, historia, lingua, literatura galegas, e que para as outras materias de economía, de historia, de dereito, de ciencias naturais, se desen cursos especializados, aparte dos cursos normais, se complementasen con cursiños específicos relacionados con Galicia. A segunda metade do curso seguinte, do 32-33, desenvolveuse na Universidade de Santiago no medio dunha forte axitación, que en principio foi orixinada por reivindicacións de tipo gremial, propiamente estudantís, que abandeiraba a FUE e eran comuns con outras universidades españolas, pero que finalmente se complicou con problemas especificamente composteláns. E isto crearía un clima de grande crispación con un sector do profesorado, por unha parte, e un sector do estudantado pola outra. E con Retor Rodríguez Cadarso, grande reitor da Universidade durante a República, no medio destes confrontamentos. Neste contexto, parte contaxiado pola electricidade do ambiente, volveu a aparecer a problemática da galeguización. Neste caso, foi desencadeada por unha conferencia que deu Álvaro de las Casas no Paraninfo da Universidade, convidado polos estudantes galeguistas, e no que non só reclamou a galeguización da Universidade. Álvaro de las Casas era director do Instituto de Noia, era un dirixente nacionalista, creador desta asociación Ultrella, da que falei antes, e non só na conferencia reclamou o tipo de reivindicacións acabo de falar, de que se creasen cátedras de lingua galega, de literatura, de que se utilizase o galego nas outras, etc., senón que fixo unha denuncia moi explícita do profesorado que chamábase de ida e volta. Profesores que, polo sistema que existía daquela, gañaban unha praza na Universidade de Santiago, viñan a tomar posesión dela e, acto seguido, marchaban pedían o traslado e ian para outra universidade. Isto xa foi un ataque, digamos, a crítica, se queredes, máis que un ataque moi directo, que interpelou a un sector do profesorado que se sentiu aldrachado. Entón, a conflictividade foi a máis. Un grupo de estudantes galeguistas fixo un manifesto solidarizándose adheríndose máis ben ás propostas de Álvaro de las Casas. Un sector do profesorado fixo outro manifesto pedindo que se incoase un expediente a Álvaro de las Casas e o conflito foi a máis. Xa, por tanto, con estes antecedentes, chegamos ao curso 33-34, onde Del Riego é convidado a participar no acto inaugural en representación do estudantado. Ou mellor, para ser máis exactos, convídase o estudantado a que poña un representante e o estudantado elixe a Del Riego. Esta práctica de que un estudante participase dando un discurso ao lado dun profesor no inicio do curso empezou no primeiro ano da República, en Santiago, e inaugurouno Carballo Calero, precisamente. Entón, neste discurso, Del Riego manifesta a súa adhesión ás ideais da Federación Universitaria Escolar e ao seu programa de galeguización. Unha vez que ele acaba o discurso, o estudantado que enchía o Paraninfo ponse a pé con estrondoso aplauso, pídenlle á banda que toque o himno galego, cantan o himno galego, e cando toca a intervención do profesor, que era Abelardo Moralejo,
que logo sería decano da Facultade de Filosofía e Letras e un dos máis significados representantes do franquismo dentro da universidade, deste momento ainda non era, pero xa apuntaba formas, pois o estudantado montou un barullo monumental. Moralejo tivo que retirarse e foi o reitor Rodríguez Cadarso o que leu o seu discurso. A raíz desto, Del Riego é acusado de subversivo, volvese a pedir outra vez que se incoe un expediente administrativo contra él. O discurso, se queredes, está tanto nese libro como noutro. Está en castelán, porque como el mesmo explica no inicio do discurso, está obrigado estatutariamente a facelo en castelán. Por tanto, este período universitario de Del Riego acabaría cando se licencia, no ano finais do 34, no 35 contratano para profesor auxiliar de Dereito Administrativo con López Durá, pero, como vos digo, isto durou pouquísimo porque despois do golpe foi expulsado da universidade, tamén López Durá, que, por certo, tivo unha carreira logo como profesor universitario no exilio en México. Pero Del Riego vese obrigado a alistarse no exército, porque a súa vida corre perigo. Hai unha casa amiga da familia que é moi de dereitas, que o ten máis ou menos protegido, pero dinlle que se presente ao exército porque senón non poden garantirlle que poida sobrevivir. E entón vese na guerra pelexando co exército franquista contra os seus. Esa terrible experiencia está expresada nun diario de guerra que acaba de publicarse agora, hai un par de meses, que publicou Lourenço Fernández Prieto, sobre o que el foi recollendo as súas vivencias durante a guerra. E despois ven este período oscuro en que Del Riego casa no ano 40 e non ten maneira de manterse porque está prohibido que exerza docencia, está prohibido que exerza calquera emprego público, non hai que no contrate, porque está marcado absolutamente, e vaise para Vigo, onde espera que Paz Andrade lle axude a colocarse nalgún posto relacionado ou co seu bufete ou coas empresas pesqueiras das que el tiña moito peso. Cando vai de camiño a Vigo, lee no autobús a noticia de que Paz Andrade foi desterrado, acababa de ser castigado co desterro a montaña de Ourense. De todas as maneiras, ali conseguiu abrirse camiño e aí empeza o que eu chamaría o seu período de plenitude. O período de plenitude do noso autor coincide case exactamente cos tempos da súa implicación co Grupo Galaxia, así denominado por artellarse alrededor desta editorial, que cos seus máis de 70 anos agora de actividade ininterrompida constitúe a empresa galeguista máis prolongada da historia da cultura galega. Non cumprirá aquí deterse a recontar o que é ben sabido. Convencidos tanto da imposibilidade de rearticulación do Partido Galeguista na clandestinidade dada a brutal eficacia represiva do réxime franquista, canto da máis que probable capacidade da ditadura para sobrevivir durante décadas, como logo se demostrou, un grupo de galeguistas decidiu que o único xeito de dar continuidade ao proxecto político-cultural do galeguismo era crear unha empresa cultural. Dentro das estreitísimas marxes de tolerancia do réxime, tentarían rescatar do silencio o legado da xeración nós e transmitírllelo ás xeracións vindeiras e, sobre todo, esforzaríanse por darlle continuidade a aquel proxecto mediante a incorporación de novas xeracións. Continuidade era a palabra clave, a que agochaba a maior das súas inquedanzas. Teño ben grabado na mente o sorriso de alivio, de pura satisfacción, e o ollar radiante de don Paco cando vía xente nova traballando na Fundación Panzol. Mais dunha vez lle oín musitar. Hai continuidade. Eu escoitei-o varias veces. Hai continuidade. Cantos sacrificios dos seus compañeiros, latexaban debaixo daquela palabra simple e modesta. Continuidade. Del Riego foi ideador do proxecto Galaxia, que deseñou e explicou con clarividencia nun feixe de artigos de prensa publicados mesmo antes de 1950.
Naquela altura, xa nos anos 50, cando se funda a Galaxia, xa conseguira contactar co galeguismo da diáspora, particularmente co galeguismo de exilio, gañando o premio de ensaio convocado en 1946 polo Centro Galego de Buenos Aires co seu libro Cos ollos de noso espírito, que aparecería uns anos máis tarde ali en Buenos Aires, e coordinando as colaboracións que se mandaban desde o interior para o Galician Program, emitido en galego pola BBC de Londres entre 1947 e 1956. Tamén puxera a andar, con Xaime Couto, o suplemento de cultura do diario compostelán La Noche, entre no ano 49 e 50, que non puido durar moito, pois foi suspendido pola censura con motivo do pasamento de Castelao, que foi glosado nas súas páxinas en desafío destemido da consigna oficial de silencio sobre o ilustre exiliado. Había unha orde expresa de que os periódicos non podían facerse eco da morte de Castelao, cando morre o 7 de xaneiro do 50 no exilio. E La Noche publica aquela famosa caricatura de Bagaría, de Castelao co corazón sangrando, e unha glosa de Paz Andrade. E isto provocou a definitiva suspensión do suplemento. Pero non só Del Riego foi ideador de Galaxia. Se o andamento do proxecto se debeu sobre todo ao empeño da tríade formada por Illa Couto, Del Riego e Piñeiro, na verdade, o grosso do labor práctico, mellor dito, dos labores prácticos, pois estes ían desde idear os libros ata facer os contactos, conseguir suscripcións, solicitar e xestionar colaboracións, os trámites ca censura, producir materialmente as publicacións, distribuílas nas librerías, caeu no lombo dos dous últimos, de Piñeiro e, sobre todo, de Del Riego. Nun tempo en que se prohibían as edicións das poesías completas de Curros e de Cabanillas, se impedía a traducción ao galego dunha conferencia de Heidegger sobre a esencia da verdade, ou a saída dun número da revista literaria Ínsula dedicada á literatura galega. Se obrigaba a Otero Pedrallo a falar en castelán nunha sesión da Real Academia Galega, ou se suspendían os cadernos Grial a raíz da denuncia pública dun xerarca do fascismo que acusou públicamente os seus editores de teren, cito, faltas de ortografía en su pluma e en su alma, e que os ameazou con traerles a Madrid por las buenas ou por las malas para someterles a unha cura psicoanalítica e que así tonifiquen su sistema moral e su sistema nervioso, nun tempo en que pasaban todas estas cousas, malia todos os atrancos, don Paco e os seus colegas, optimistas incurables e obstinados disidentes, conseguían pequenas, grandes victorias, como a recuperación de Cunqueiro para as letras galegas, co ciclo prodixioso que vai de Merlín e familia a Se o vello Sinbad volvese ás illas, pasando polo incerto señor Don Hamlet e as crónicas do Sochantre, que son obras que aparecen nun tempo de 6 anos prácticamente, a creación de Illa Nova, onde se estrearían novos valores como Franco Grande, Xoana Torres ou Méndez Cerrín, a publicación da Historia da literatura galega contemporánea de Carballo Calero, ou o histórico suceso en toda España do poemario Longa noite de pedra de Celso Emilio Ferreiro. As achegas máis obranceiras de Del Riego ás nosas letras nos anos 50 foron a Historia de la literatura gallega, escrita en galego, pero obrigadamente publicada en castelán, en 1950, e as antoloxías poéticas Escolma da poesía galega e os contemporáneos e o século XIX. Tratábase de materiais imprescindibles, de manuais iniciáticos para ilustrar a xente cun coñecemento básico dos rudimentos das letras galegas. A escolma dos poetas contemporáneos dou moito que falar, porque, seguindo un criterio filolóxico, o antólogo só incluiu textos en galego, o que foi motivo de aceda polémica de prensa. Tería que vir despois a Historia da literatura de Carballo para afirmar este criterio. Como puido Del Riego facer compatible aqueles traballos coa corresponsalía do Centro Gallego de Buenos Aires e da súa revista Galicia, a súa constante colaboración con esta revista e coa outra espléndida revista Galicia Emigrante que editou Luis Seoane tamén en Buenos Aires, coas asúidas colaboracións no vespertino Compostelán La Noche e na revista Vida Gallega, entre outras moitas cousas, é un misterio detrás do cal podemos adiviñar unha pulsión poligráfica inesgotable e unha laboría inasequible ao desalento. Trazos estes que acompañaron ao longo de toda a súa vida. De todos os xeitos, o labor máis significativo do noso autor dentro do Grupo Galaxia
realizouse no ámbito da xestión, sobre todo en tres aspectos: a xerencia de editorial e despois da imprenta Artes Gráficas, a codirección da revista Grial, que se citou aquí, con Ramón Piñeiro, desde a súa aparición ata o 63, desaparición no 63 ata o relevo na dirección en 1988, cando a partir do número 100 pasou ás mans de Carlos Casares, e a dirección da Biblioteca Penzol, creada pola fundación do mesmo nome, que abriu as súas portas no anos mirábiles de 1963 e que era a Fundación Penzol a propietaria tamén da Editorial Galaxia. Este último cargo de director de Penzol convertiríase en vitalicio e non o abandonou ata o seu pasamento. E, se me permiten, salientarei a importancia da revista Grial, que é a publicación cultural de saída periódica máis lonxeva da historia de Galicia. É unha das decanas das españolas, xa que, de algún xeito, como dixen antes, son sucesor de don Paco, como membro do Consello de Redacción desde o ano 88, como codirector con Freixanes desde o 2003 e como director actualmente desde o 2020. Grial foi importantísimo porque foi un medio que lles permitiu a eles establecer un diálogo entre xeracións, recuperar o pensamento de antes da guerra, sobre todo contactar con toda a Galicia da diáspora e do exilio. Enseguida se preocuparon de que xente que estaba no exilio colaborase ca revista, recibise a revista, crearon aí un medio que les permitía ir reconstruindo un discurso galeguista e unha visión determinada da lingua e da cultura galega. Ademais dos artigos en Grial, neste caso na prensa, sobre todo a partir dos 60, en Faro de Vigo, especialmente no período en que Faro de Vigo foi dirixido polo seu amigo Cunqueiro, quizáis o máis interesante del Riego nestes anos sexa a colección de ensaios Letras do noso tempo, de 1974, que terá unha certa continuidade no volume Escritores de Portugal e Brasil do ano 84. Sigue sendo antólogo, como fora antes da poesía, agora é na prosa, con os volumes de pensamento galeguista que aparecen no 83. Por parte del Riego, ingresou na Real Academia Galega en 1960 e 3 anos máis tarde, como recordou agora Pilar, presentou unha proposta que estaba destinada a ter unha fonda e prolongada repercusión na nosa cultura, que foi a celebración do Día das Letras Galegas. Naqueles tempos, o galego como lingua e as letras galegas como produto cultural estaban completamente excluídos da esfera pública. Tomando ao inicio como pretexto ao centenario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, coa celebración do Día das Letras Galegas ano tras ano, a Academia, e gracias á inteligencia estratégica do noso autor, conseguiría ir abrindo unha fenda naquel muro de silencio. E os libros galegos, e con eles as figuras máis relevantes da creación literaria na nosa lingua, comezaron a poder ensinarse en público. Eu mesmo podo recordar como era prácticamente a única ocasión en que se vían libros en galego na rúa cando saían os Días das Letras Galegas. Conseguida a autorización das autoridades para esta celebración, Del Riego e a Academia tiveron a ousadía de dedicarlle o Día das Letras Galegas o segundo día, no ano 64, a Castelao, que daquela estaba aínda prácticamente proscrito. En aquel mesmo ano, Galaxia, que xa publicara algúns libros literarios ou de dibuixos del, publicou unha antoloxía dos seus textos co significativo título de Escolma Posible. Nese mesmo ano 63, en que comezaron a celebrarse as letras galegas, don Paco ingresou foi fundador, de feito, un dos fundadores do Partido Socialista Galego, no que estaría como militante ata o ano 78, que de feito presidiu durante varios anos. De todas maneiras, ao longo da década dos 70, na medida en que o PSG se foi achegando ao UPG, que era un partido que se definía como marxista-leninista, Del Riego foise sentindo máis distante do PSG. Aínda así, hai que lembrar que nas primeiras eleccións xerais, no ano 77, Del Riego figurou na candidatura democrática galega ao Senado pola provincia de Pontevedra, igual que foi Piñeiro e Isaac Díaz Pardo en Lugo, por exemplo, e a candidatura democrática ao Senado, apoiada por casi toda ou prácticamente toda a oposición democrática, pero que na provincia de Pontevedra só conseguiu sacar a Valentín Paz Andrade como senador. Xa no ano 78, Del Riego abandonou toda a actividade partidaria e non tivo máis implicación política. Imos rematar, entón, con estes anos finais da súa vida de memoria e divulgación.
Ao longo da década dos 80, traspasada a fronteira dos seus 70 anos, e coa autonomía de Galicia dando os primeiros pasos, Del Riego foise afastando dos labores cotiáns relacionados con Galaxia e coa súa imprenta Artes Gráficas. O relevo na dirección de Grial, en 1988, marca un punto de inflexión. A partir deste momento, a súa conexión coa editorial cifrase fundamentalmente na dirección da Biblioteca Penzol. Pero durante a etapa final da súa vida non permaneceu de brazos cruzados. Ao contrario, en 2 décadas produce unha manchea de títulos que na súa maior parte teñen un carácter fundamentalmente didáctico ou divulgativo. Os máis interesantes versan sobre persoeiros da nosa cultura como Cunqueiro, Blanco Amor, Antolín Faraldo ou Xaquín Lorenzo, ou ben sobre cidades ou paisaxes galegas un pouco na liña da Guía de Galicia de Otero Pedrallo. Non obstante, ao meu parecer, o máis interesante da súa produción neste tempo son o que eu chamo os seus ensaios memorialísticos. Unha liña de ensaio que xa espreita no seu libro Ángel Casal e o libro galego, que aparece no ano 83, ten continuidade en obras como Luis Seoane desde a memoria, pero que, ao meu entender, calla espléndidamente en 3 títulos que considero entre os máis relevantes de todos os que escribiu. Refírome ao Río do Tempo, unha historia vivida, que aparece no 90, a Xeración Galaxia, no ano 96, e Camiño Andado, 2003. En particular, o segundo e o terceiro, a Xeración Galaxia e Camiño Andado, son obras, para min, de lectura obrigada a calquera persoa interesada no mundo galego como testemunhos de primeira man, imprescindibles polo seu ben documentado verismo, a súa sinceridade e o seu intenso latexo emocional. Un testemunho, digo, do seu vizoso, pero torturado percorrido, e ao lado do seu vizoso e torturado percorrido vital o da cultura galega e do galeguismo durante os anos da súa vida. Temos neles o relato dunha vida encarnada na historia e o memorial dunha historia vivida en carne propia. Alén disto, este ano, como xa dixen antes, saíron ao prelo outros títulos memorialísticos. O Diario da Guerra, que xa citei, e unhas amenas memorias do París literario que, en certa maneira, anuncian o que serían as letras do noso tempo. Igualmente interesantes, non me vou estender moito máis, polo seu imponderable valor testemunhal, son as correspondencias que comeza a dar ao prelo nos primeiros anos do milenio. Debo relatar aquí que nos mediados da década dos 90, don Paco me confiou que estaba pensando en publicar a súa correspondencia e pediume que o axudase a facelo. Eu mostreime disposto a aceptar, pero por razóns que non veñen ao caso non puidemos concretar o proxecto. Isto non o desanimou e no ano 2000 deu ao prelo unha escolma do epistolario que lle dirixira Ramón Piñeiro. Pouco máis tarde publicaría senllas coleccións de cartas que lle enviaran o filólogo portugués Manuel Rodríguez Lapa e o artista Luis Seoane. A algúns amigos pareceunos que aquelas correspondencias eran merecentes de edicións coidadas, preparadas por unha persoa especialista e provistas de notas orientadoras. Convencémolo de que era mellor que o fixese así e decidiu poñer nas mans da profesora Dolores Vilavedra, que citou antes Pilar, as dúas seguintes entregas do epistolario. As cartas ao meu amigo, epistolario mindoniense de Francisco Fernández del Riego, de Álvaro Cunqueiro, e o epistolario de Ricardo Carballo Calero. Creo que non é doado exaxerar a importancia destas coleccións epistolares para a historia da cultura galega, sobre todo daqueles tenebrosos anos en os que casi nada se podía decir en público e que había que reservar moitas cousas para a conversa privada, pero que algunhas veces se deslizan tamén na correspondencia máis ou menos confidencial, na que ás veces abertos pola policía política, como sabedes. Este mesmo ano anúnciase a publicación da correspondencia con Otero Pedrallo, que está preparando para a Academia Galega, que preparou Patricia Arias, vai publicar a Academia Galega, é unha mostra máis ampla da que el publicou das cartas con Piñeiro. Ademais, non só as cartas que Piñeiro lle dirixiu a el, que foi o que el publicou, senón tamén as cartas que el lle dirixiu a Piñeiro, que estou preparando eu con o amigo Soutullo, Samuel Soutullo, o director da Penzol.
En 1997, Fernández del Riego foi elixido presidente da Real Academia Galega, como se recordou aquí. Non podía esta institución aspirar a ter un presidente máis prestixioso, máis querido e máis admirado. Baixo o seu mandato, aprobaronse uns novos estatutos imprescindibles para poñela á altura dos tempos e proxectala cara ao futuro. O vello ideador da Festa das Letras Galegas, o máis veterano obreiro da nosa cultura, levaba agora o temón na institución cultural máis relevante do país. Aquel cargo foi, sen dúbida, un digno colofón para unha impecable folla de servizos. Non hai dúbida de que Del Riego foi un mozo rebelde e tal vez isto non sexa tanto de admirar. O que sí é de admirar é como conseguiu conservar ao longo de toda a súa vida aquela rebeldía xuvenil para resistir tenazmente a oscuridade sen perder o alento e traballando arreo para que un día chegase a luz. Entre os persoeiros homenaxeados no Día das Letras Galegas, pouco saberá cos merecementos de Francisco Fernández del Riego. A memoria da súa rexa fidelidade aos máis altos ideais da civismo e da cultura e da súa entrega abnegada e eficaz ao país constitúe un magnífico exemplo para toda Galicia e un motivo de orgullo para todos nós, cidadáns e cidadás galegos. El foi dos nosos e nós somos dos seus. Moitas gracias. Bueno, moitísimas grazas por este percorrido, por toda a vida e pola obra, e que eu creo que nos deixou como ese regusto dese final que ti acabas de aclarar. Queda aberta a quenda de palabras para todas as persoas que queirades intervir, preguntar ou achegar algún dato máis. Parabéns, Enrique, pola túa intervención. Eu creo que estamos ante un homenaxeado nas letras galegas que ten un doble perfil moi interesante, como creador e como activista. O exemplo de Galaxia e tamén da Fundación Penzol creo que foron os elementos dinamizadores máis importantes da posguerra. Neste momento, que considera vostede que se podería facer, dada a situación na que vive o galego e o contexto de globalidade que vivimos, para que algunha personalidade actual fixera algo realmente motivador e sorprendente para reactivar un pouco a cultura neste país? O sea, hai realmente campo para emular ese esforzo realizado no seu momento por unha figura como Paco del Riego? Sí, realmente un dos eixos fundamentais das preocupacións de Del Riego, non é o que o diga ele, que o dixo ele moitas veces, foi a lingua, o idioma. Para ele isto era unha cuestión absolutamente central, como xa ademais se puxo de manifesto na súa mocidade, no seu papel naquelas campañas pola galeguización da universidade. Isto foi unha preocupación constante na súa vida, como foi de todo o Grupo Galaxia, claro. Claro, eles traballaron nun contexto ben distinto, en moitos sentidos. Tamén no sentido de unha cultura máis personalista, máis de persoeiros, de individuos que tiñan unha brillantez especial, unha capacidade de atracción moi particular, que eu creo que hoxe estamos nun momento distinto, entre outras por esta razón. Eles, unha das cousas que eu vexo claramente en Del Riego desde o comezo, e que era moito da xeración del, e neste sentido creo que son moi actuais, e na importancia que lle daban á comunicación pública, a súa tensión constante por estar na prensa. Desde logo, Del Riego desparramouse, porque realmente a súa obra escrita
pois, está moito máis en toda esa enorme cantidade de artigos de prensa que foi publicando ao longo da súa vida que non nos títulos así, excepto os que recollen precisamente ese tipo de traballos. Non foi un autor de monografías, de estudos en profundidade sobre determinada personaxe ou determinado episodio, sino que foi un autor que se desparramou na prensa. E isto non era porque lle faltase talento, sino ao contrario, porque ele entendía, e con ele a súa xeración, que tiñan que para normalizar a cultura galega era fundamental darlle presenza ao idioma nos medios de comunicación. Que pasa? Que vostedes saben mellor que a min que tamén o panorama de medios de comunicación e da comunicación pública en xeral cambiou moitísimo daqueles momentos a agora. Eles na República, aparte de que crearon medios que tiñan a súa audiencia, tiveron un aliado, de cara ao grande público, un aliado que foi valiosísimo, que foi el Pueblo Gallego. Foi o diario de Portela Valladares, que era o diario que tiña máis difusión, que atinxiu máis difusión en Galicia, e que deu unha atención constante á cultura galega, e moito tempo deixando espazos na súa portada para artigos en galego, de Risco, de Pedrallo, de Castelao. Este foi un apoio, bueno, antes no Diario Galicia, pero sobre todo no que tivo máis proxección, porque o Galicia foi anterior, foi el Pueblo Gallego. Entón, eu creo que esta lección sí que a temos que aprender, que esa vocación de dirixirse a conxunto da poboación galega, de dirixirse á maioría da poboación galega, de non pechar un pouco as nosas ideas, as nosas inquedanzas en círculo pequeno. Pero tamén é verdade que ao millor o panorama de medios que temos en Galicia hoxe non me parece tan receptivo para ese tipo de idearios. A verdade, sinceramente, é o que penso. Agora, que esa, diríamos, esa lección de intentar conquistar maiorías, de dirixirse ás maiorías, eu creo que sí que é unha lección que hai que aprender. Porque eu creo que se non corremos o risco de recocernos en pequenos grupos, que podemos estar moi convencidos, ser moi coherentes, pero se non conseguimos chegar á maioría, pois non hai maneira. Pero, bueno, non respondín daquela maneira, porque é complexa a cuestión. Algúna pregunta máis? Bueno, mentras non preguntan. Eu que me quedo impresionada cando leo sobre Del Riego é a xenerosidade, o altruismo. Que ás veces non sei o que pensa a maioría da poboación, digo, igual que pensa en relación ao galego ou á identidade de Galicia, que pensa en relación a esta xente, pero a min é que me sorprende moitísimo unha persona que, bueno, eu tiña aquí apuntado algo que di Risco, vostede é un home multiplicado pola unidade seguida de ceros. É magnífico, dille Risco, non? É dicir, que está sorprendidísimo de todo o que é capaz de facer. Pero todo o que é capaz de facer moitas veces sin cobrar. Eu quedei-me asustada cando lín, por exemplo, que empezou a pagar a Seguridade Social cando Galaxia merca unha imprenta. Nese momento, a empresa pode pagar a Seguridade Social. É dicir, que ele estivera traballando para Galaxia, estivera traballando con Grial, coa revista de Economía, con 1000 cousas, puxera en marcha 1000 cousas. E, sin embargo, pois sempre desa forma. E o mesmo feito de que non crea el para facilitar que creen os demais. É dicir, pon a Cunqueiro a escribir esas obras que son magníficas e que nos puderon dar un premio Nobel, se algunha vez tivemos posibilidade de telo, por decirlo de alguna maneira. E resulta que el, sin embargo, vai como enchendo os valeiros, facendo a historia da literatura, facendo as antoloxías poéticas, facendo o que era necesario para que o público lera e se enterara do que estaba pasando. Eu creo que eles, como máis ou menos dixen antes, é unha xeración, non só eles, pero eles tamén, moi idealista. As xeracións, ou se queres as xeracións, que non é unha soa, que florecen, que agroman na República, é unha xente, é dicir, son uns grupos intelectuais sumamente idealistas, sumamente entregados ao que eles consideraban que eran os ideais de xustiza, de liberdade, etc. Foron xente moi entregada e que
sacrificada, masacrada, e que, a pesar de todo, moitos logo no exilio, na resistencia interior, foron unhas entregas que hoxe nos parecen absolutamente increíbles, non? Como tiñan esa capacidade de sacrificio de entrega. No caso deles, tamén, eu creo que máis admirable, no caso, penso, sobre todo, no grupo nuclear de Galaxia, a combinación entre ese idealismo e unha estrategia moi pragmática, que ti acabas de apuntar agora, non? Como eles, nos anos 50, naquel contexto en que parecía de loucos pensar que se podía facer algo polo galego, pola literatura galega, pola cultura galega, porque eran dúas dúcias de persoas, unha sociedade machacada, indiferente, destruída pola emigración, e con que recursos? Con nada, con recursos mínimos. Dicir, a ver, con estes pouquísimos recursos que temos, en estas circunstancias tan adversas nas que estamos, que é o que podemos facer? Entón, miden paso a paso. Pois mira, publicamos unha historia da literatura galega, pequeniña, pero polo menos hai un estudante que se interesa por isto, aí ten un libriño que yo explica. Publicamos unha antoloxía de tal. Eles van medindo moi ben que cousas prácticas poden facer que teñan utilidade. Entón, a mí me admira moito esa inteligencia táctica que tiveron para ir avanzando pouco a pouco. Claro, unha inteligencia táctica, pero por outro lado, que tiña que estar alimentada por un optimismo a prova de bomba. Porque, por un optimismo absolutamente acoirazado, porque pensar que naquel momento don Paco tiña que ir lebrando, envolver os paquetes de libros e irlos levando polas librerías, porque a maior parte das librerías non se atrevían a ensinar os libros en galego. En Vigo só 2 librerías, ao principio ya aceptaban os libros. Despois tivo que ir convencendo os libreiros, cando xa os iban aceptando, de que puxeran algún libro no escaparate para que se deixase ver. É así, pasiño a paso, de formiga, con obstinación, con constancia, con non me rendo, non me dá gana, pois eu vou estar aquí dando a lata ao franquismo e vou estar mantendo a cultura galega, chova, vente, neve ou o que pase. Esa combinación dun idealismo absolutamente abraiante con unha visión práctica do que se podía facer, a mí me resulta moi admirable. Bueno, moitas gracias pola súa intervención. Non falando del, senón falando do galego, que pensa que se pode facer agora polo galego? Chegados hasta aquí. Que máis se pode facer? Bueno, imos ás preguntas difíciles, claramente. Pois eu creo que sí que se pode facer moito. En realidade, a nós parecenos que a situación do galego é moi mala, non digo que non teñamos razón, pero se un ve, como eu no meu caso, que coñezo outras situacións, outras linguas minoritarias en Europa, non é das peores, realmente. Non é das peores. Ainda hoxe, a pesar de todas as perdas, o galego é a lingua minorizada, chamamos regional, nos termos en que se fala na Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas, que ten unha porcentaxe de falantes maior en relación á poboación do seu territorio de toda Europa, máis que o catalán, cousa que sempre estamos o catalán, bastante máis que o catalán. Isto non é ningún consolo, isto quere dicir que sí que se pode facer, pero para facelo necesítase vontade política e respaldo social. Eu creo que son os dous eixos, é dicir, se a sociedade non arroupa as iniciativas que se toman a favor do galego, isto é imposible. E se os poderes públicos non estimulan a sociedade e non se poñen as pilas para poñer en marcha medidas concretas, eficaces, que vayan máis alá da propaganda, que vayan máis alá do xogo político, que vayan ao fondo da cuestión e que busquen as complicidades sociais imprescindibles, realmente temos pouco que facer. Pero isto pódese facer. Isto pódese facer. Eu creo que se pode facer. Ahora mesmo, teño un exemplo moi próximo de unha iniciativa moi modesta que fixo a Academia Galega no Concello de Ames.
que tivo unha acollida extraordinaria, que tivo un impacto extraordinario, simplemente porque se procurou facer ben as cousas e contando coa participación, neste caso era na comunidade escolar de Ames, coa participación, coa colaboración, coa integración da comunidade escolar, das familias, do profesorado, do monitorado, dos rapaces. Esta experiencia que tivemos aí pouco unha fase dela, que foi 3 semanas de compromiso co galego, no cal os rapaces e rapazas, as familias, o profesorado se comprometeron a durante 3 semanas falar todo o tempo que lles fose posible en galego, tivo un impacto absolutamente extraordinario. Claro que, preguntábame hoxe un xornalista, precisamente, vaise manter no tempo? Por si mesmo, non. Claro, tivo un impacto para que a sociedade vise o problema, para que os propios rapaces visen a cuestión, fosen conscientes da cuestión, para que vísemos que hai un camiño por onde avanzar, para animar o profesorado, que estaba entusiasmado realmente co eco que tivo a iniciativa. Pero claro, foi unha iniciativa que se traballou moito ali, a pé de obra, que se buscou esa colaboración e a que se lle deu un apoio constante desde a academia. Entón, claro, isto é moi distinto de convocar os medios de comunicación, decir 4 grandiosidades e acto seguido, pois, deixar as cousas postas no papel, pero sin máis. E a xente moitas veces percibe a falta de compromiso, incluso a falta de sinceridade, moitas veces, non? Das grandes manifestacións grandilocuentes sobre o galego, o Día das Galegas, cando é o día da festa, non fai ben a lingua que a xente perciba esa falta de compromiso real, non? Era millor que se falasen menos, con máis modestia, pero con cousas máis concretas, máis verosímiles, e que a xente vise que significan algo real. Era millor, eu creo, que facer unha política lingüística de pasiño a paso, de ir gañando terreo pasiño a paso, que non de retórica, que moitas veces é o que temos. Pois moitas grazas, Enrique, por achegarnos máis figura de don Paco. E eu quería comentar algo sobre esta cuestión, non sei se do altruismo, de todo isto, o que se chama a miña unha unpopular opinion, unha opinión que non é popular, porque hai xente que é riquiña e despois hai outras persoas que somos rabudas e reivindicativas. E a dialéctica entre esas cousas, pois, está a tensión. Entón, eu creo que hai que distinguir os tempos da dictadura e hai que distinguir despois os tempos, digamos, que con todos os problemas que ten dunha situación normalizada relativamente, non? Don Paco, se eu non me confundo, pois foi unha persoa que tivo unha situación profesional en Galaxia, non? É dicir, no tempo da súa vida, non? E despois houve outras cousas que fixo de forma, pois, completamente sen cobrar e tal. No tempo da dictadura, o sea, moitísima xente, facíamos toda clase de cousas, por suposto, pois, cruzando o país dun lado a outro, pagando nosa gasolina, sen cobrar, etc. Eu creo que iso, neste momento, non debería ocorrer, mas ocorre, porque, é dicir, sabemos que hai moitas editoriais galegas que non pagan dereitos de autor, que os dereitos de autor xa sabedes que son o 10%, é pouco, pero hai xente que non nos paga, non é o caso de Galaxia, e despois hai moita xente que pensa que as escritoras, os escritores, o caso tamén con ilustradoras e ilustradores, pois que viven do aire ou teñen outro soldo, entón que poden cruzar o non sei que pasa, pero eu intento non movelo. Pagando a gasolina, pagando as peaxes, sen cobrar absolutamente nada. Digo isto porque me ten comentado moita xente, incluso unha persoa que colleu pois un tempo de excedencia do traballo para escribir e que se solicita isto. Entón eu creo, en fin, en moitos países hai
É dicir, hai movimentos pois que se paguen incluso recitais de poesía. A Academia Galega desde hai pouco pois está pagando unha pequena cantidade por isto, non? E que, cando digo iso, digo as traduccións, que sabedes que hubo un tempo que aquí se fixeron traduccións tamén sen cobrar. Entón, todo traballo debe ser remunerado, o traballo intelectual e o traballo artístico tamén é unha idea, e seguro que don Paco estaría de acordo con isto. Sí, nada, moi ben. Nada, eu, a ver, sorpréndome con Fernández del Riego, sorpréndome moito, porque ao final da súa vida tamén non demostra toda esa... Por exemplo. Bibliotecarios pagados e profesionais. É dicir, está moi ben que vaya xente pois con máis ou menos formación bibliotecaria a botar unha man. Pero isto tamén, claro, os institutos financiar esas cousas e non vamos falar da política cultural do goberno galego. Pero, bueno, referíame ao final, non? Cando vende o piso, en lugar de vender, por exemplo, as obras de arte, non? Justamente porque as obras de arte así va a alegar ao Concello de Vigo. É dicir, que demostra ao longo de toda a súa vida ese traballo, o que non quita unha cousa coa outra, non? É dicir, cada tempo ten que funcionar a súa maneira, pero hai xente que realmente ten un compromiso coa cultura, coa lingua e co país que hai que, de alguna forma, hai que recoñecerlo, porque foi así. El, de todas as maneiras, el tivo outros traballos ata o ano 60. Realmente, o contrato con Galaxia empezou no ano 60 e antes el estaba, bueno, el tiña dous irmáns abogados, el estaba no despacho axudándolles, e logo tamén gañaba algo de diñeiro porque era o encargado de publicar as publicacións do gremio da conserva de Vigo. Sí, na revista das Industrias Pesqueiras. El foi vivindo así dese tipo de cousas ata o ano 60 e logo el, digamos, profesionaliza nese sentido que distí no ano 60. O que comentas ti da Seguridade Social é certo, pero tamén daquela o da Seguridade Social tampouco estaba tan regulado como estivo máis tarde, pero desde logo creo que Galaxia foi unha editora que dentro da precariedade xeral da cultura galega foi bastante avanzada nesto de intentar que regularizar as cousas, asinar contratos, pagar dereitos e todo isto. Que en ningún momento eu quixen decir que Galaxia non lle pagara. O que quería decir é que xustamente ata que houve unha imprenta, se mercou unha imprenta, e esa imprenta tiña traballadores e tal e cual, pois vamos, digo isto porque o lin nunha das biografías que saiu agora, non me estou inventando. Bueno, de feito, el estivo pensando, nun momento escribelle a Seoane, dicindolle que se vai ir para América. El, aos comezos dos anos 50, está tan desesperado que el lle pide a Seoane, que está en Buenos Aires, que consello, porque realmente está pensando en irse para América. Incluso hai un tempo en todo este momento que se ten que buscar a vida na década dos 50, que el fai estes traballos concretos para Galaxia, da antoloxía e tal, pero non está tan metido na editorial. O que pasa é que no ano 60 sí que lle fan un contrato. Bueno, pois nada, que moi ben, que moitísimas gracias, que parabéns por esta publicación e pola conferencia, e que, bueno, o Ateneo faiche este pequeno agasallo como unha lembranza do teu paso por aquí. Moitas gracias.